¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto aquí en Televisión de Ferrol. Hoy vamos a hablar sobre las elecciones generales que se celebrarán el próximo 20 de noviembre y lo vamos a hacer con el cabeza de lista del bloque nacionalista galego en la provincia de La Coruña al Congreso de los Diputados, Francisco Jorquera. Muy buenas tardes, señor Jorquera. Hola, buenas tardes. Bueno, ¿cómo afronta estas elecciones generales anticipadas, no? Ben, pois coa convicción de que para Galicia é moi importante asegurar de que exista unha voz galega que defenda os intereses de Galiza en Madrid, unha voz galega reforzada para que problemas que afectan as necesidades de Galiza, intereses básicos de Galiza, estén presentes na política estatal e sexan atendidos, e que a convicción de que, ademais, é moi importante que estas eleccións contribúan a un cambio real de políticas, frente a unhas políticas que se están revelando total e absolutamente ineficaces para sairmos da crise económica, frente a unhas políticas que están poniendo por diante os dictados e os intereses dos mercados que as necesidades das persoas. E estamos total e absolutamente convencidos de que en Galiza a opción que representa esa proposta de cambio real e a opción que asegura a defensa dos intereses de Galiza é o Bloque Nacionalista Galego. Bueno, uno de los problemas que más preocupa a la gente en este momento es ese aumento del desempleo. Conocíamos hace muy poco las nuevas cifras del paro. En la comarca de Ferrol aumentan en aproximadamente 500 personas. ¿Cómo ve usted esta situación y qué medidas se deben adoptar, no? Pois vexo a situación como enormemente preocupante, porque se leva moito tempo anunciando luz ao final do túnel e o que estamos constatando é que o túnel, por desgracia, cada vez é máis longo e cada vez está máis escuro. Ademais, os datos son ainda máis preocupantes porque en Galiza o paro está incrementándose por riba da media estatal e esta é unha constante, ademais, desde hai máis dun ano. Nos consideramos que é a consecuencia dunhas políticas públicas que están excesivamente obsesionadas polo que se denomina a consolidación fiscal, en vez de situar como primeira necesidade que sexan útiles para a recuperación económica e para a xeración de emprego. Nós entendemos que nunha situación de crise económica tan profunda, o centro nas políticas públicas ten que ser que contribúan á recuperación económica e á xeración de emprego. Por tanto, frente ao que se está facendo, hai que apostar por unha inversión pública que contribúa a reactivar a economía, hai que apostar por unha maior inversión social que tamén xera dinamización económica e emprego, aparte de manter políticas sociais básicas para atender as necesidades da poboación. Polo tanto, hai que concentrar o aforro no que é gasto supérfluo, no que é o gasto improductivo, sin comprometer este tipo de políticas imprescindíveis para sair da crise, e para financialas é necesario unha reforma fiscal. En definitiva, o que preconizamos é un xiro de 180 graus a respecto das políticas que está practicando tanto o Goberno Central como a Xunta de Galicia, que están demostrando que máis recortes trae consigo unha crise aínda máis profunda e máis paro. Hablando de esa reforma fiscal, ¿cómo debe ser según el BNG? ¿Deben pagar más los que más tienen o van por otros derroteros esas ideas? Teñen que pagar máis os que máis teñen. A presión fiscal no Estado español é moito máis baixa que a media da Unión Europea, en particular dos estados do noso entorno, de Europa dos 15, pero ademais está repartida dunha maneira injusta. O esforzo impositivo recae sobre os impostos indirectos, que non distinguen en función das condicións económicas do consumidor, ou recaen sobre as rendas medias, sobre as rendas baixas, non sobre as rendas altas. As grandes fortunas, os máis ricos, no Estado español tributan 10 puntos por debaixo da media da Unión Europea. E iso hai que sumarlle un volumen de fraude fiscal total e absolutamente escandaloso, fraude fiscal, evasión fiscal, que practican sobre todo as grandes corporacións empresariais e as grandes fortunas, con medidas que permitan elevar a presión fiscal sobre as rentas altas. No conxunto do sistema impositivo se recaudarían 8.000 millóns de euros máis ao ano para atender políticas fundamentais para sair da crise, con medidas que reduzan o fraude fiscal. Simplemente para equiparalo á media da Unión Europea se conseguirían 25.000 millóns de euros adicionais. Nos creemos, por tanto, que para non comprometer políticas básicas para o conxunto da población, un instrumento ten que ser a política impositiva, exixir un maior esforzo fiscal aos máis ricos e quen realmente máis ten. Hablamos ahora de unos organismos provinciales como son las diputaciones, acerca de las cuales el BNG propone que se eliminen, ¿no? ¿Con qué motivos? Vamos a ver, creemos que precisamente para non comprometer
o que é o gasto necesario para atender políticas que teñan en conta as necesidades da sociedade, o que hai é que facer un esforzo de aforro en todo o gasto superfluo, en todo o gasto que non ten un efecto na dinamización da economía e na xeración de emprego. E un dos mecanismos é racionalizar a estrutura política administrativa do Estado, optar por unha maior simplificación administrativa. No seu momento xa foi unha incongruencia que se desenvolvese un novo modelo de Estado, o Estado das Autonomías, sen revisar o modelo de organización política territorial preexistente, que era o modelo provincial. Pero, ademais, hai múltiples datos que indican que as diputacións provinciais son as administracións máis ineficaces. Destinan a maior parte do seu presuposto a gasto corrente, a manter a propia estrutura administrativa, con moi poucos recursos para inversión e prestación de servicios. E, ademais, é o nivel administrativo que xera menos ingresos para atender as súas políticas de gasto. Depende das transferencias económicas que efectúa o Estado ou a comunidade autónoma. Nos creemos que sería moito máis eficaz que asumisen as comunidades autónomas esos servicios, en algúns casos os concellos e mancomunidades de concellos, e, polo tanto, entendemos que sería moi útil de cara a liberar recursos para atender políticas básicas, suprimir as diputacións. Hablamos ahora de servicios, concretamente los que ofrece la línea ferroviaria Ferrol-Coruña, sobre la que usted el otro día comentaba que tiene algunas deficiencias, ¿no? Ten múltiples deficiencias, porque, para empezar, nos diseños do Estado que estamos constatando é unha clara marxinación de Ferrol. O eixo atlántico ferroviario ten que nacer en Ferrol e ten que acabar en Tui. Polo tanto, o eixo atlántico ferroviario hai que estendelo de Coruña a Ferrol, duplicando vía, electrificando a vía, correxindo trazados. Se isto se fixese, se aseguraría unha mellor conexión de Ferrol con Coruña. Pense que hoxe moitos servicios tardan hora e media en facer esta viaxe entre as dúas cidades, é dicir, o mesmo que se tarda en ir en tren por AVE de Valencia a Madrid, melloraría a conexión de Ferrol co resto das cidades do eixo atlántico galego, permitiría que no futuro o AVE chegue tamén a Ferrol, e que Ferrol non quede excluído do mapa do AVE, pero ademais permitiría implantar servicios de cercanías que son moi importantes para resolver as necesidades de mobilidade da población no entorno urbano de Ferrol. E o que constatamos é que hai unha clara marxinación de Ferrol nestes diseños. Hablábamos al principio de esta entrevista del problema del paro. Aquí en la comarca de Ferrol, relacionado con los puestos de trabajo directamente, está el sector naval, que es muy importante. ¿Cómo ve usted la situación actualmente de este sector? Creemos que se está demostrando as consecuencias negativas de algo que o BNG sempre advertiu. Apostar pola especialización dos asteleiros de Ferrol na construción naval militar significa ser dependentes en exceso da contratación pública. En un contexto onde todos os estados están aplicando políticas de restricción presupuestaria, pois a demanda no campo da construción naval militar está caendo de maneira brusca, comprometendo o futuro destes asteleiros. O futuro destes asteleiros pasa, desde o noso punto de vista, porque podan operar en todos os campos da construción naval. Polo tanto, incluída a construción naval civil, polo tanto, incluído a reparación, conservación e transformación de buques. Por eso, estamos a favor de dotar os asteleiros de Navantia da Ría de Ferrol dun dique flotante que lle permita operar plenamente no campo da conservación e mantemento de buques. De feito, o Congreso dos Diputados pronunciouse a favor de dotar a Navantia dun dique flotante na Ría de Ferrol a instancias dunha iniciativa do BNG. A propia construción de ese dique flotante aseguraría a carga de traballo durante o seu proceso de construción na comarca de Ferrol. Que ocorre? Que tamén é moi importante superar as restriccións impostas pola Unión Europea que impiden que a Astano poida construir buques, que limitan a facturación total dos asteleiros de Navantia no campo da construción naval civil o 20% da facturación total. Isto significa, nun contexto de caída da facturación pola caída da demanda na construción naval militar, que as posibilidades de operar no campo da construción naval civil, non simplemente construindo buques, sino tamén reparándoos, son cada vez máis limitadas. Por iso que é imprescindible seguir insistindo, como o BNG fixo sempre, en que o goberno español ten que dar un puñetazo na mesa e ten que negociar en Bruselas a superación destas limitacións. Hablando